Eu son a Nate e veño aquí a falarvos de Rosalía, un proxecto de teatro infantil que levou a cabo Cultura Activa. Cando nos propuxeron escribir, cando me propuxeron escribir este texto, coñecía a parte do equipo, e entón era como un reto, non? Hai unha película de Rosalía dirixida por Ceballos, interpretada por Melania Cruz e Fran Lareu. Otero Pedrallo escribiu Rosalía, unha obra maravillosa dirixida por Vidal Bolaño e posta en escena polo CDG, non? Hai xa tempo. E quedaba a Rosalía para as familias, para as crianzas, non? Queríamos, sobre todo, empregar esa Rosalía pop, esa Rosalía popular que está na cabeza de todos. E o que máis queríamos era sacar a Rosalía do instituto, dos libros, e levala á rúa, non? Facela realmente de todas e de todos. Entón, empezamos con unha pequena selección, un proceso de investigación, de documentación, para despois que nos quedase esa liberdade de soñar. Como sería esa Rosalía de nena, non? Esa Rosalía arroupada por un universo feminino da nai, da madriña, das tías, unha Rosalía forte, valente, vital, curiosa, sensible ao mundo que a rodea e as injustizas, que despois todo iso se vai reflectir, non? Soñamos os universos paralelos, non? Da infancia. Unha crianza de hoxe en día é curiosa, é vital, é alegre, xoga, ten rabenchas. Rosalía, por que non? Tamén, non? Non pretendíamos escribir nada, ningún relato histórico, nin sequera unha lección de literatura. É simplemente darlle liberdade a todos e a todas para que coñezan a Rosalía, para chegar á poesía e para chegar ao teatro. Feliz día de Rosalía.